Como cada martes, en Hoy por Hoy Vigo, temos a entrevista dual de radio e televisión. Estamos aquí no plató de Televigo e hoxe imos falar de cultura, imos falar de literatura, de poesía, dun dos indispensables da nosa literatura, da nosa cultura, do noso país, da nosa patria, que diría tamén el, patria ao mundo. E imos presentar tamén este traballo Celso Emilio Ferreiro, da colección Moraima, Pido unha patria ao mundo. Estivo traballando nesta recuperación, nesta selección, o seu fillo Xavier Ferreiro, que está aquí con nós. Hola, Xavier, que tal? Moi boas tardes. Gracias por... Grazas a ti por vir. E gracias a vos tamén. E grazas a ti por este traballo e o editor Javier Romero, que tal? Moi boas tardes. Boas tardes, Jacobo. Dende Lusco e Fusco Edicións tamén este libro, esta colección Moraima. A ver, que como nace esta idea de recuperar eses poemas inéditos que estaban aí un pouquiño esquecidos moitos deles? Xavier, como foi esa idea e como foi, despois falaremos, ese traballo? A ver, empezo por o Cabronario. Sí. No fondo ven a ser todo o mesmo, non? Porque é a recuperación dese material inédito, que no caso do Cabronario, ese material, polo que eu teño investigado, comeza xa en 1950, o sea, é xa un tempo, non? Dende aquela, pois, no caso do meu pai, como de tantos españois e galegos que viviron a dictadura de Franco, pois eran uns textos impresentables e ineditables, non? O que fixo meu pai foi gardalos como fixeron moitos autores daquela, non? É dicir, era un material explosivo que non se podía, no caso do Cabronario, sí, que non se podía editar. E pasando o tempo, bueno, cando meu pai ten que marchar por cuestións non solamente económicas, sino principalmente políticas a Venezuela, ali pois a situación cambia, pero empeza a pensar en a posibilidade de facer un libro no que estuvera non solamente o material feito por il, sino material feito por outros autores españoles, poetas da época, material inédito. Pero ese proxecto, en principio, que estaba moi ben, fracasou porque non conseguiu acadar toda esa obra, o cal levoulle a pensar a posibilidade. Por certo, ese material, ese libro que non existía, chamaba o Cabronario. Entón, o Cabronario é unha especie de caixón de desastre onde iba todo aquel material. Ante a imposibilidade de editar o libro con material de outros poetas, pensou a rosmar a posibilidade de facelo il. Pero, entón, na parte de atrás deste libro ven unha autoedición que fixo que se chamaba o César Enano, onde veñen os 12 primeiros poemas e o cerne do Cabronario. Entón, bueno, pois, este libro que durmiu, non feito por meu pai, pero si nomeado, durmiu durante moitas décadas hasta que eu dime conta de que aí había un libro. Entón, con os orixinais, unha carpeta bastante grosa, pois un día enseñei yo ao editor e, claro, pois, encautoulle a idea e o remate, pois, saiu este libro. Unha carpeta que era unha xoia, Javier, non? Porque, claro, é que eran poemas de Celso Emilio Ferreiro inéditos, esa idea que tiña el dese Cabronario, é unha pasada, non? Ten voltas a veces extrañas, pero bonitas, non? Cando Xavier Ferreiro me propón sacar todo isto a luz e recuperar este Cabronario, non? Todos esos textos de Celso Emilio, hai que pensar que para min é un premio porque Celso Emilio é un poeta de referencia para min dende moi neno, non? Lémbrome que durante moitos anos me acompañaba sempre que tiña que viaxar con Longa noite de pedra, que é un libro para min de referencia, non? En Galicia. Pero de referencia é Celso Emilio, é dicir, todo aquilo que podamos recuperar respecto a Celso Emilio, que está nos arquivos familiares e que podan formar un libro como o Cabronario ou este recentemente dentro da colección Moraima, que Pido unha patria ao mundo, que outro día Xavier e eu comentábamos telefónicamente, despois de repasar e de ler moitas veces os textos, o actual que pode ser Pido unha patria ao mundo neste momento, non? Parece como si é algo que trascende os tempos,
porque casi son pensamentos fundamentais da persona, non? Sí, sen dúbida. Compromiso social, compromiso político, compromiso coa sociedade, coa súa patria, inalcanzada e inalcanzable, Xavier, non? Sí, bueno, este é un libro, digamos, menos beligerante, porque parte deste material é posterior pode estar entre os anos principios dos 70, máis ou menos da década dos 70. Non ten esa beligerancia que xa o poeta xa máis maduro, non? Este libro, Pido unha patria ao mundo, ven o título por un dos poemas que abre o libro, non? Entón, aí, bueno, pois explica a dor que ten acumulada, non? Porque este libro, os poemas deste libro, a maior parte deles foron escritos en Caracas, cando a emigración, o exilio, o desterro, como o chamaba el. Entón, é unha temática venezolana, pero non no sentido da temática per se, sino originaria de terras tropicais. Bueno, o de pedir unha patria ao mundo, bueno, aí no limiar falo das posibilidades de interpretación que se lle pode dar a alguén que pide unha patria ao mundo, non? A alguén que pide unha patria é porque non a ten, en principio, non? A da súa era unha patria, digamos, mitolóxica, penso, como a de moitos que andan a esperar o día en que podan realizarse eses soños, non? Sí. E no viu, e non sei se os que estamos aquí presentes veremos algún día realizarse, materializarse esa petición, non? Por exemplo, neste caso, no caso do pobo palestino. Como foi a escolla? Como foi a selección? Porque outro caderno, neste caso tamén, que aparece en Caracas... Podo escollelo. Podo escoller o libro. Sí, claro. Vamos a ver. Este libro comeza con poemiña que é dúbida, onde o poeta faise así mesmo a pregunta de que vivo de cote con a angueira de non saber se son lume ou se son somente son fume dunha remota fogueira. Ben, iso ten diferentes aspectos interpretativos. Ese é o que dá porta aberta ao propio libro, que Pido unha patria ao mundo. O libro pecha con outro poema, que é o último, que é Sísifo. Entón, como ben se explica no limiar, fixo, a razón non a podo eu explicar, pero hai 4 versións dese poema. Eu escollín esta porque considero que o libro de Pido unha patria ao mundo está na carpeta, é un poema que non te podo dicir como foi feito, porque foi rachado, foi arrugado e foi tirado unha papeleira, alguén recolleuno e reconstruíno. Entón está cheo de ratas e de correccións. Entón, ese poema pareceume o máis propio para rematar o libro. Despois, moitos destes están tamén nunha carpeta porque, claro, este material que eu non sei por que quedou, non formou parte. Para min, egoístamente, pareceume moi ben que non estuvera formando parte de ningún libro. Eu, justamente por iso, é porque nace este libro, que, como Cabronario, é material que quedou disperso. Sen dúbida, sí. O próximo que vai a sair, tamén. Porque Colección Moraima, Javier, vai máis aló deste arranque espectacular que nos está contando agora mesmo Xavier Ferreiro, non? Nace ca intención de 7 publicacións, a última sería o Cabronario en castelán, que pecharía en principio esa colección, porque eu sigo dicindo, e comentaba con Xavier, que me parece imprescindible traducir a Celso Emilio ao castelán, que nos abre todo o mundo de Latinoamérica e millóns de personas que conozcan ao poeta,
pero a colección en principio son 7 títulos. O próximo, que vai ver a luz antes de rematar este ano, Poemáforos, un libro moi curioso, pero moi curioso, que vai a ter tamén o Limiar de Xavier Ferreiro, un epílogo de Nosa Ledicia Costas. Bueno, vai a ampliar a colección, temos a idea de publicar 2 por ano, é dicir, quedan 2 anos por diante para seguir con este traballo. Colección Moraima, por qué? Bueno, porque non podía ser outro nome máis que Colección Moraima, non? Todo isto lembranos a Celso Emilio, sin dúbida. Como plantexa Xavier Ferreiro precisamente pois eses 7 traballos, eses 7 proxectos, ese darlle voltas tamén para facer máis escollas, para seguramente deixar nun caixón algúns, sacar outros, como plantexa Xavier? Explicar que a colección que remata, como dixo il, o verquido a versión en castelán do Cabronario, é dicir, que sería do texto do Limiar e máis as notas, toda a estrutura do libro, porque o poema, o Cabronario está en castelán, en español. Entón, unha vez editado o próximo libro de Poemáforos, que é o nome que ten... Poemáforos. Podo decirlo, non? Sí, podes decirlo, incluso podes explicar de onde sale. A ver, de onde sale, Xavier? É chulísimo o nome. Ese nome non... Vamos a ver, aquí contamos... Hai que explicarlo. Digamos que eu fago de medium do meu pai, non? Decir, non? Cando tes que porlle un nome a un poema, a un libro, ou o que sexa que tes que nomealo, pois, bueno, podes facer moitas cousas, pero unha delas é poñerte no pelaxe do autor e pensar que podería facer, non? Entón, ese nome ven a conta de que o libro é un libro de autógrafo que non está escrito en máquina de escribir daquela época, sino que é un libro autógrafo onde il escribía poemas cortiños e poemas máis longos, pero que tiñan a natureza dos aforismos. É dicir, son aforismos, poemas e aforismos. Entón, entre a síntesis de poesía e aforismos, pois ven o de Poemáforos, non? É que onde sairía o nome deste libro. Este libro, pois, é un libro que vai a ser con máis contido no sentido de poemas. É un libro que, como todo o resto de materiales, pasou de mao en mao hasta nós, de meu pai, o debía ter a miña mãe na biblioteca, pasou a maus do meu irmão maior, que pasou máis a mí, porque eu dixenlle, mira, que é un libro. Bueno, pois unha vez transcurrido iso, o teño eu como fondo editorial dos herdeiros, bueno, pois o día de mañá non sei que pasará con il, pero irá seguramente a algún arquivo do país. Pois isto, Xavier, cando falamos dun dos grandes da literatura galega, hai que agradecerlle esa labor de litier, de recuperador de Xavier Ferreiro, precisamente para que nos podamos degustala, saboreala, e tela con nós, non? Tremenda labor, Jacobo. Xavier leva traballado moitísimo, isto é un traballo lento, de dedicarlle moitas horas, non? Claro. Que ten un mérito tremendo. Telo ahora publicado, e ver como vamos avanzando na propia colección, e recuperando todo isto, e, como non, tamén decir que, bueno, que volver a tocar a Celso Emilio, non? Século XXI. Me parece tan importante recuperar, porque desgraciadamente, Jacobo, non toda a xuventude e a xente máis nova coñece a Celso Emilio, non? De aí que incluso este diseñada a colección pois con un limiar, pero tamén cun epílogo, non? Donde participa, no primeiro foi María Xosé Porteiro, agora vai a ser Ledicia, pero a idea é que participen mulleres de outras generacións que teñen unha visión de Celso Emilio quizá diferente á nosa, non?
que é moi importante. Querías apuntar algo, Xavier? Sí. Porque non rematei cando explicaches, cando preguntaches da colección, Sí. decirte que vamos a ver, esta colección ten vai a ter 7 libros, dos cales 3 son inéditos en galego, pero 4 son a edición que se fixo por primeira vez e única de 4 libros en castelán, que porque estaban en castelán ou polo que fora, ninguén chamoulle a atención de publicalos despois. Mira, vamos a ver, o primeiro en castelán vai a ser Al aire de tu vuelo, que foi publicado en 1941. O que sigue, Baladas, cantigas e donaires, que foi publicado en 1947. Ese vai a ser o segundo. O terceiro, que foi publicado en 1955, tampouco non foi editado. E o rematando o cuarto, que serían Antipoemas, que foi en 1974. Entón, tampouco, este originalmente era en galego, Está editado, pero non a versión en castelán que vamos a recoller nesta colección. E aquí o editor aventurero pois quere facer máis cousas despois. Quere facer máis cousas porque que sí. É que é fundamental o que apuntabas, Claro, Javier, eu penso non? que Celso Emilio é unha figura, pero non é só unha figura literaria da poesía, non emblemático na poesía que fai Celso Emilio, sino que Celso Emilio é intelectual, É memoria cultural, memoria social, cultural, claro, de Galicia. totalmente, Absoluta. Totalmente. Entonces creo que ese esforzo merece moito a pena para próximas generacións incluso, non? Sí. Temos que volver a rescatar todo eso do pasado e poñelo de actualidade. Como dende a escrita, dende os poemas, dende as súas reflexións, pode ter unha carga tan potente alguén que, claro, por eso é Celso Emilio Ferreiro, Xavier, non? Pois no próximo, no libro que vai a sair antes do Nadal, non? Deste ano, ese pois é un libro reflexivo, pero tamén digamos nesa línea de sentido poesía crítica, a preocupación, un libro onde se podes lelo, que é recomendable, pois está estructurado, eso fixen eu, non? Podo falar do libro, non? Non, porque a mellor hai cousas editoriais, non? Ben, está estruturado de unha forma sinxela, que vai do primer poema que ten unha liña, un verso, o segundo que vai así é alfabéticamente para... Esa non é o orden que está no propio libro, pero eso non é importante. O importante é a presentación que se lle faga, que eu considerei que era a lectura máis amable, de ir de menos a máis, e despois pecha con citas que non miñas, sino que están escritas no libro de meu pai, que vai, pois, eu que sei, de Heidegger a Nietzsche, pasando por non sei, hai como deben ser 12 ou 13 citas. Xa que falamos sempre que as relecturas nos dan moitas, seguramente, cousas e aspectos que nas anteriores lecturas non tiñamos, cando alguén tan experto e tan coñecedor, o seu fillo Xavier Ferreiro, fai esas relecturas, estructura libros e traballa cos textos e cos poemas de Celso Emilio Ferreiro, como é revisitar tantas veces eses poemas, eses cadernos, esas carpetas? Unha viaxe no tempo. E despois, aparte que o que vai a sair en 2027, o Antipoemas, ese teño que meterme con unhas cartas. E claro, a maioría das cartas son da década de 1970, de diferentes persoas que, claro, xa non están entre nós, faleceron aí xa un tempo, non? Pois iso é unha viaxe, pois é a mesma sensación como a máquina do tempo, algo así, non? Claro, ali falan de cousas e tal que, pois non sei, unha delas, de poemáforos do próximo libro que vai sair, pois falase da Feira do Libro de Coruña de 1972, onde vai eso, non? Caramba, porque non está... Claro, pois para min
sumerxirme. É unha viaxe agradable, pero tamén un pouco fora do tempo. Claro. Pois pido unha patria ao mundo, colección Moraima de Celso Emilio Ferreiro, con ese traballo extraordinario de Xavier Ferreiro para deixarnos esta delicatessen. Lusque Fusco Edicións, Xavier Ferreiro, Javier Romero, moitísimas grazas por estar con nós. E grazas tamén por este traballo e polos 6 que están aí a piques, o sea que hai moito do que falar. Moitísimas grazas aos dous por estar aquí con nós. Despedimos aquí na tele e de seguida voltamos na radio. Ata agora. Grazas. Isto vai a pro universo.